Os comuneiros de Cristimil e a Torre seguen coa súa loita xudicial coa Xunta de Galicia polos terreos do Castro do San Cibrán de Las. Veñen de presentar unha denuncia ante o xulgado solicitando a expropiación destes terreos. Os comuneiros de Cristimil e a Torre contan cunha sentencia en firme xa dende o ano pasado que lles outorga a propiedade da parcela onde está construído o Centro da Interpretación da Cultura Castresa do Castro de San Cibrán de Las. Aínda así, os traballos xudiciais seguen o seu curso, ante a que aseguran que é unha negativa da Xunta de Galicia para negociar con eles o pago dun canon anual polo uso deses terreos, presentaron unha denuncia solicitando a expropiación deses terreos ante o xulgado. Aseguran que non queren seguir con esta situación máis tempo e que se non queren chegar a un acordo que fagan unha expropiación e que lles abonen un prezo xusto. O presidente do comunal, Modesto Rodríguez, asegura que dende a Xunta queren pagar €1 por metro cadrado e aseguran que o valor catastral é de 678.000 euros totais, polo que non aceptan esta pobre transacción. Ahora mesmo estamos no proceso de que nos solicitamos ya a Xunta de Galicia, solicitamos ya ao xulgado de primeira instancia de Ourense, do xulgado de expropiacións, que lle solicita a Xunta de Galicia unha expropiación forzosa porque, vamos a ver, non entenden razóns o que os veciños lle dicen de que nos paguen un canon anual ou cada mes. Eles non queren, eles queren que nos lle cedamos o terreno, as 15 hectáreas, por 150.000 metros gratis. E gratis non. A nos engañaron, mal engañados. Entonces, nós o que lle pedimos a xuez é que os obligue a expropiar, porque levamos desde o 2011 con este litixio e nós queremos acabar xa con isto. Porque isto non ten razón. Aquí moito conto para a galería, pero despois repartir trigo non queren saber nada. Eles non son os donos do monte comunal, son os veciños de Cristimil e a Torre. Simplemente eso. E claro, é moi fácil dicir que lle demos, e eles que nos dan a nós en contrapartida, non nos dan nada, porque eles vallaron, como vedes, está vallado, e nós se queremos entrar, como vedes, se queremos entrar non podemos entrar. A santo de que nós temos unhas sentencias judiciales e temos unha sentencia en firme, o monte comunal é noso. Entonces, como é noso, queremos que ou nos pagan un cano, que hubiéramos chegado a un acordo facilmente, pero eles non queren saber nada de pagar. Hai unha cousa moi clara, que os cartos non son dos dirixentes da Xunta de Galicia, que son dos ciudadanos galegos. Eles son uns meros administradores. E como administradores debían escoitar aos veciños, non darlle o que os veciños pediran tampouco, pero simplemente escoitar, negociar e chegar a un acordo. O mesmo que chegan para outras cousas. Outro dos problemas que sinalan é que dende que a Xustiza lles deu a razón, o rexistro da propiedade non tramita a documentación para poñer as terras ao seu nome. Unos de que a Xunta de Galicia, que a xueza tiña que lle mandar un mandamiento firmado para que o escribieran a noso nombre, pois o mandamiento xa o ten a registradora, porque o ten que poñer a noso nombre e quitarlo a nombre da Xunta de Galicia, en máis do Concello de San Amaro. E é o que hai, agora veremos, agora son eles, teñen o balón na parte deles, agora que xojen, agora vamos xogar a favor noso, que é o que hai que facer.